o dobraxe en galego aquí en Galicia, a importancia que ten todo un sector, unha gran escola da que saíron moitísimas voces, moitísimos actores, e voces tan recoñecibles como a que van a escoitar a continuación. Quen non escoitou na súa infancia os que temos agardando con impaciencia, rapaz de vida. 30, 40 anos, esa voz de Son Goku? Pois hoxe imos descubrir a cara que está detrás da voz de Son Goku. Julio Lorenzo, que tal? Moi boas tardes. Hola, que tal? Moi boas tardes. Moi boa tarde, Julio Lorenzo, gracias por atendernos, Hoxe que estamos falando da dobraxe, das series turcas que están de moda en todo o mundo, pois agora, a partir de onte, na televisión de Galicia, tamén en galego. Como pasou con este... Iba a dicir Goku, porque que é? Goku ou Son Goku? Son Goku. Son Goku. Digo, Son Goku, sí. Como pasou con este Son Goku, que foi unha revolución na nosa lingua, que sería impensable que unha serie de xaponesa, non? É xaponesa a serie, non? Sí, é xaponesa, sí. Pois, ti, cando tes o primer contacto ti ca serie, co personaxe? É unha historia un pouco longa. Eu xa participaba nesa serie casi desde o principio, tiña outra personaxe e tal. O que pasa é que de repente, pois un día sen máis medrou, Son Goku, estaba facendo Tonia Fuentes, que era a compañeira que o facía de pequeniño, e de repente, en canto medrou, chamaronme e me dixeron: mira, ves ese personaxe que acaba de medrar aí, valo facer ti. Non me quedou outra que continuar un pouco o traballo da miña compañeira de Tonia, non? Que foi a que sentou a base do que sería o personaxe. É difícil cando hai que dobrar un personaxe que tivo outra voz antes porque medrou, porque non é collelo de novo, non é facelo desde cero, senón hai que coller xa algo que ven de algún xeito traballado, non? Sí, esa foi a maior dificultade, ademais, porque, claro, xa viña, non? Xa estaba creado, xa, non tiña o éxito que ten agora cas redes sociais e todo iso, pero sí que había moitísima xente que, a través do Xabarín e tal, que eran seguidores da serie. Entón, claro, a responsabilidade de seguir ese traballo que xa fixera ela, pois, era moi importante. Bueno, creo que o conseguimos, tanto eu e despois o meu compañeiro Antón Rubal, que foi o que o fixo a continuación, pois creo que conseguimos a liña e aí está a serie que o decidan os fans, non? Se conseguiu ou non. Está claro que sí, está claro que sí. Xa que te temos aquí, imos aproveitar o que facemos todos os presentadores en todas as entrevistas cando temos un doblador. Sabes o que se ven agora, non? Veñes unha batería de frases de Son Goku que tens que repetir por máis nostálxicos. Ai. Mira, a mí, vamos a deixar Onda Vital pro final, vale? Eu creo que ese é o gran hit, a gran frase que nos quedou a todos de Son Goku e que todos fixamos de cativo. Pero para min un momento da serie de Freezer Non te perdoarei, foi un momento de emoción máxima, Ti recórdalo eso, esa escena, cando tela na cabeza? Non a teño porque me recorda moita xente. Amigo. Hai tanto tempo tal que non a teño, pero sí, máis ou menos sí. Sei cal é, sí. Claro, e que ademais a serie, unha cousa é vela na tele xa dobrada e todo, e outra cousa é estar aí e ir dobrando pouco a pouco, claro, que non tes ese conxunto, esa imaxe impactante, non? Como ten o espectador. Claro, que nos vamos pouco a pouco, capítulo a capítulo, incluso hai veces que o mesmo capítulo podes facer nun día e outro día, entón o que é a trama nos perdemos un pouco, porque claro, nos vamos o que vamos, non? Que é, pois, a dar a interpretación, a sincronía e todo o que necesita o personaxe, entón aí nos perdemos un pouco, pero bueno, creo que o reto está aí, a ver se o facemos ben. E mira, Julio, Son Goku, esta serie foi importantísima para o galego, sobre todo da chavalada. Foi un boom tremendo. Ti como viviche eso nesa época? Pois digoche a verdade, eu estou no vivindo máis desde hai uns anos atrás, porque pegou un boom así de repente, non? Ca última parte que ainda non se doblou, que é Dragon Ball Super, pegou un boom co tema das redes e tal, pero sí é verdade que cando se estaba doblando había moitísimos fans, pero claro, a conexión que hai agora das redes, cos móviles, co WhatsApp e tal, non existía, entón realmente estou no vivindo agora. Pero e a ti non te teñen reconocido, eu que sei, nun restaurante ou nun bar, de alguén dicir, no, ti eres Son Goku, non? Non, que va, de momento non. Seguro que a xente lle soaba esa voz. Sempre me extrañou como era capaz unha película desta de outra mentalidade trasladada a nosa Galicia
e que collera ese auge nos nenos e que dera, porque traducir podes traducilo. Sí. Pero dar esa entonación que os chavales gustara tanto, que incluso facían como él en galego, en todo. É tremendo que unha serie de xaponesa, de anime xaponés, fose tan importante para o noso idioma, Julio, iso é espectacular. Sí, axudou bastante, a verdade, tanto todo o que era o xabarín en xeral foi unha axuda tremenda para potenciar todo o que é o galego, non? Antes ainda o comentaba con xente que eu coñecía, tiña compañeiros, amigos que sendo castelán falantes miraban as bolas máxicas e todos os depuxos en galego, sabían as cancións, sabían todo, sen embargo non eran galego falantes, é curioso, non? Porque había, Julio, había cousas que só había en galego, creo que a Onda Vital é unha delas, non? Había cousas que en castelán non había, en galego sí. Sí, efectivamente, a Onda Vital foi unha especie de invento do director Antón Pazos que bueno, en original, en castelán, en catalán, en vasco, fíxose Kame Kame Ja, e el pois decidiu que fose algo máis noso nun momento dado e decidiu que fose Onda Vital xa, no? E mira ti no que acabou realmente, non? Todo un símbolo para moita xente. Ostras, e como sonaría esa Onda Vital de novo? Podemos trasladarnos ao ano 90 largos e que son outra vez? Bueno, moita xente pediría seguramente isto. Moitísima, pero bueno, vámoslo a intentar, a ver. Veña, vamos va. alá. Cando queiras. Preparadevos, Veña. Vai. Onda Vital xa! Que grande, sí, señor. Claro, Julio, que curioso, porque cando un dobra personaxes así de animación, pois non é a mesma voz, non? A voz cambia un pouco que cando se dobra un personaxe de carne e oso, non? Sí, a ver, sempre temos que ser bastante polifacéticos nese aspecto, non? E adaptarnos un pouco pois a original, tanto a voz como a interpretación, que moitas veces o feito de interpretar de outra maneira xa buscas un rexistro de voz que se adapte incluso a esa interpretación, non? Por eso moita xente non me detecta cando estou por aí tomando café. Claro, porque cambias moita voz. Mire, padre, el, Julio, dobrou a Son Goku e dobrou ao padre Carras, o famoso cura do Exorcista. Ti tamén o dobrache, non, Julio? Sí, en galego, sí, é certo. O que pasa é que por o doblaxe de Xulio eu tiña moitas discusións con os nenos no catecismo e sempre me facían eso. No! Facían chonda Sí, porque me metía con eles, entonces aprenderon eso e tamén me facían a min. Por eso me acordaba sempre, eu vía por donde, sobre todo nas aldeas, que é onde máis a televisión se vía. Sí. Pois, Julio, como está de saúde a dobraxe en Galicia? Bueno, a ver, a verdade é que en galego ahora mesmo non hai moita dobraxe, non? Pero bueno, vamos, os compañeiros que se dedican máis a dobrar en galego van subsistindo malamente. Desde hai uns anos, 15, 20 anos, pois o que é o castelán en Galicia estáse facendo bastante dobraxe. Eu, de feito, pois teño dirixido cousas para Netflix, para HBO, para Marvel, moito documental en Discovery Channel. Entón, pois, a verdade é que eu en concreto non me podo queixar, pero sí é certo que en galego falta algo de dobraxe, sobre todo tamén para normativizar e normalizar o que é o uso do noso idioma, non? Creo que sería importante ter algo máis de dobraxe, pero bueno, eso que o decida quen o ten que decidir. Pois unha grande escola de actrices e de actores galegos que é espectacular. Depois das 7 misas que teño eu que veño a doblarme, eu fago os gestos, porque hai veces que non podo máis. Mira que voz ten Julio, é espectacular. Pois parabéns, Julio, e moitas grazas. E que sigamos vendo cousas tan espectaculares como as que levas feito ti en galego. Moitísimas grazas. Moitas gracias, Julio. Unha aperta. A vos. Gracias. Aí estábamos, mesmo Son Goku. Sí, volvendo á Ti vías infancia. Son Goku, Siruca? Eh? Son Goku. Pero non vía os meus fillos.